Programa ofrecido por Grupo Quinta, Electrodomésticos Barcala, Serga, Abelas Ailas, Construcciones Aval, Estación de Servicio Carlou e Grupo J. Rey Asesores. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quinta. Todos los electrodomésticos que necesitas están en Barcala 21, en Boiro. Ampla selección en electrónica. Enche o teu fogar de deseño e funcionalidade coa gama de cociñas Santos. Barcala 21. Cociñas e electrodomésticos para gozar do teu fogar. Distribuidor oficial Miele. Encima de Vila, Boiro. Calquera ocasión é boa para gozar dos licores Abelas Ailas. Licores, cremas de licor e aguardente para tomar só ou en compañía ou para un agasallo original. Dende os máis tradicionais ata os novos crema de licor de fresa, mojito ou arroz con leite. Consulta o teu distribuidor máis cercano no teléfono 981 82 05 95. Déixate envolver polos exquisitos sabores de Licores Abelas Ailas. Productos galegos. Magnífica oportunidade de inversión na zona millor comunicada e con grande expansión no Mosteiro. Aproveita esta oportunidade única. Concerta visita ou reserva no 986 71 52 36. Promove San Aero coa garantía de construcciones Aval S.A. Mosteiro, Meis. En Carlou, en Boiro, modernizamos as nosas instalacións e engadimos un novo servizo para os nosos clientes, Gas GLP, o combustible máis económico e ecolóxico. Adaptamos o teu coche de gasolina GLP no noso taller. Consúltanos. Ademais, próximamente Gasóleo B, aditivo AdBlue a granel para camións e todos os servizos de taller de sempre. Estación de servizo Carlou. Todo pro cuidado do teu vehículo nun só lugar. Cima de Vila, Boiro. Valoras ben o teu tempo? O teu traballo? A túa familia? A túa saúde? O teu benestar? Necesito axuda especializada. Quero profesionais serios e de confianza. Para todo, Grupo J. Rey Asesores. De confianza. De novo, continuamos con todos vostedes e xa está connosco Xosé Antonio Vázquez Cobas como portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ribeira. Señor Vázquez, benvido, como estamos? Que hai, boas tardes, moi ben. Bueno, podemos empezar pola política municipal do goberno ou podemos empezar de que estamos aos mesiños para as eleccións. Que balance fai? Vostede chegaba alá por maio do ano 12. Se facía cargo desta portavocía despois de unha situación dura para o BNG, de que dimitiran os 4 concelleiros. Bueno, que balance fai? Como valora estes 2 aniños e pico? No Concello? Bueno, un balance, digamos que positivo, no senso de que temos un grupo de traballo moi axeitado, no que compaxinamos xente con experiencia, como é o caso do noso compañero Antón, xente nova, como é o caso de Luís, muller, como é o caso de Dolo, e eu, que non tiña experiencia municipal, pero que, bueno, xa estamos perfectamente en marcha, perfectamente engraxados po traballo. Levamos feito un traballo, creo que moi importante, no senso de que a política municipal de Ribeira ten unha serie de carencias e nós intentamos suplir esas carencias estando a carón da xente.
Logo falamos desas carencias e terá tempo para alabar ou criticar a política municipal do señor Rivas. Antes, este proceso de, chamemos, renovación do nacionalismo, do bloque nacionalista galego no Concello de Ribeira, está rematado? A nivel interno, sí, pero bueno, estes procesos realmente nunca rematan. O Bloque Nacionalista Galego, como vostede sabe, é un partido asambleario, temos a Asamblea Local, a Asamblea Comarcal, a Asamblea Nacional, e ahora mesmo estamos nun proceso que se chama Construindo o Futuro, Asambleas Abertas. Isto non é máis que nós, que sempre fomos un partido asambleario, pero as asambleas as facíamos nos nosos locais, agora o que facemos é que as facemos en locais públicos, que pode asistir todo aquel que queira, que nos pode facer todas as propostas que queira. Fíxese vostede que incluso agora, que estamos neste proceso, como dice vostede tal, nos poden propoñer nomes para as listas electorais. Quero dicir que estamos en un proceso que continuaremos. Aproveito xa para dicir que o venres que ven, o día 14, temos a segunda asamblea aberta en Ribeira, no Teneba e Inclán, ás 8 da noite, e ali a xente pode vir xa a falar dos problemas de Ribeiras, dos problemas que ten a xente de Ribeira, das propostas que eles queren convinte que vayan no noso programa, e incluso de nomes de persoas que eles consideren que deben ir ou que poden ir, e ofrecerse se desexan, que está totalmente aberto o proceso. Bueno, e que é o que lles demanda, digamos, ou cales son as principales queixas? Porque estamos e ademais vostede falaba que incluso poden os participantes, os veciños poden propoñer nomes, bueno, en un mesiño, 2 mesiños, habrá que poñer candidatura e candidato, non? Entón, por onde van agora ou barruntan os tiros? Por onde está o borrador? Bueno, está aberto o proceso. É dicir, nomes agora, pues, na agrupación local de BNG hai unha che deles, hai nomes de xente que non está, que se poñen riba da mesa, como depois eles non queren, que non son membros do BNG, porque está aberto a todos, os que son membros, os que non son membros, os simpatizantes, incluso diría eu máis, os que non son nacionalistas e están de acordo co programa que levamos. Quer dizer, que está, realmente é un proceso aberto, son unhas asambleas totalmente abertas a toda a ciudadanía, de calquera ideoloxía. Entón, non está a cousa moi definida. Pero o que sí está claro é que a xente que queira participar pode facelo a través das candidaturas abertas do Bloque Nacionalista Galego. Que datas ten agora encima a Forza Nacionalista para ir pechando este proceso e formar candidatura e decidir o candidato? Bueno, pois estamos cas asambleas abertas, eu creo que a finais de novembro xa estarán os cabezas de listas perfectamente definidos e seguramente dentro de 2-3 semanas. Os 4 ou 5 primeiros de cada lista estarán candidatura. Estarán xa listos, sí. Mais ou menos sí, por aí están. Mais ou menos. Vostede está neses puntos, está o responsable local do BNG en Ribeira, Vicente Paz. Está nas quinielas. Vicente Paz. Sí, e vostede, Eu sou unha persoa que en estes momentos estou a disposición da miña organización. Se a Asamblea o considera oportuno, como outros moitos compañeiros, pois estou disposto, porque nós estamos en organización política por un compromiso. Non estamos para servirnos dela, nin nada. Se a organización non lo pide, os compañeiros o queren convinte, non estamos dispostos a traballar. Por outra parte, como outros moitos compañeiros. O compañeiro que nomeaba usted, Vicente Paz, pois tamén está disposto. Ahora mesmo non está na comarca, que está de viaxe, pero ele tamén está en disposición de traballar, en fin. Ainda non coñezo o nome prácticamente de ningún, algún sí, por cuestións profesionais, que dixera, non, comigo non contedes, porque... Eu non podo, exactamente. Ese tipo de cousas que sempre son condicionantes. No BNG somos así, a xente está por principios, básicamente. De todos modos, unha pregunta que se vai a entender e que ademais me vai a entender. A vostede lle gustaría que contaran con vostede, que lle pediran que fose ou ben cabeza de lista ou que fora na candidatura nos primeiros postos? A mí sí, a mí me gustaría. Ben. Eu creo que dicir que non... Esa é unha pregunta que pode respostar. Como lle está afectando o nacionalismo a fragmentación ou división interna? E me refiro neste caso a Ribeira. Bueno, é que Ribeira é un caso un pouco especial en este sentido, porque a fragmentación que sufriu o nacionalismo non está concretada en organizacións políticas dentro da sociedade ribeirense. Quero dicir, en Ribeira
hasta onde eu sei, claro. Non hai compromiso por Galiza, por exemplo. A Nova creo que sí, pero vamos, moi residual. A mellor non está ben que diga isto, non? Pero bueno, creo que sí. É un análisis, non é unha... Claro, que tampouco teño, non estou metido e tal. Entonces, en ese creo que se lle vai a entender perfectamente o análisis que vostede está facendo. Entonces, en ese sentido, non hai así unha división moi clara que fragmente as furnas. Exactamente. De momento a división pode estar... A ver, tamén, sendo sincero, hai xente que, polo motivo que sea, se foi, está na súa casa, non? Que son simpatizantes nosos, que siguen traballando con nós, pero non... Deixaron a primeira línea. Deixaron a primeira línea. Ve posible, ve movimentos de a nova forza de Podemos e que ademais intente capitalizar ou intente, digamos que, derivar os votos de xente de AGE ou de AGE, de xente máis ou menos cabreada ou cansada do BNG e que poida aproveitar ou recoller esa forza? Do BNG, sinceramente, non o vexo. A ver, eu teño todo o respeto, a agrupación local do BNG tamén temos todo o respeto hacia Podemos e hacia outros tipo de... Correcto. Que non criticamos, nos parece, incluso lle diría que, inda que poda parecer paradoxo, me parece positivo que a xente que queira participar, que se meta e que participe, porque hai moita xente desta que hasta agora non participaba. Entón, eu non o vexo en ningún momento como un adversario político, non, me parece positivo a respecto. O que pasa é que creo que están as cousas sin definir. En Ribeira non hai unha clara definición nin de Podemos, nin de outro tipo de estruturas. Está moi dormido o tema. Supoño que está ou moi dormido ou están en contactos. Eu creo que o que debemos facer as forzas que estamos consolidadas, como é o caso do BNG, é un pouco respetar, darlle os tempos, en fin, desde logo, si podemos no que sea preciso colaborar, pero de todos os xeitos nós temos claro que somos un proxecto totalmente diferente a eles. Nós somos un proxecto centrados na nosa cidade de Ribeira, centrados no noso país Galiza, e eles non van por aí. Se barallan cambios no PSOE, non? Porque está en primarias con xente nova que quere apostar aí, que quere liderar o partido, e que, bueno, tamén se coñecerán a finales deste mes, tamén se coñecerá o que poida ser o novo candidato, pode haber cambios co señor Fariña. Vostede como ve este proceso? Claro, que me pregunta por outras forzas políticas e, claro, eu teño que ser tremendamente respetuoso. Eu, con o señor Fariña, estuve unha moi boa sintonía de traballo, de relación persoal no Concello. Os que parece que se van presentar as primarias, agora calquera dos dous, pois tamén teño moi boa relación con eles, pero claro, teño máximo respeto, están nun proceso, non me parece moi correcto que eu diga pois que se Ricardo Fernández, porque ademais pertenecen a opcións ou a correntes dentro do socialismo diferentes. A respecto, nos colaboraremos con calquera deles, non temos problema ningún con eles, respetamos que teñan suerte os dous. E no PP, ve algúns movimientos, algunha fragmentación, algunha lista nova que lle poida salir ao señor Rivas? Bueno, no espacio concreto da dereita, máis que falar estrictamente do PP, no espacio concreto da dereita, agora acabase de constituir na Barbanza Cidadáns, están aí o PID, en fin, é un espacio que está tamén en reestruturación, non é solamente o nacionalismo e a esquerda. Por eso. Estamos facendo un análisis un pouco de todos. Pois mire, casi digo o mismo que lle dixen que Podemos. Me parece moi positivo que esa xente que hasta agora non participaba, pois que deu paso adiante e que participe, porque nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, o que queremos é que a xente realmente participe. Nos levamos, estou me acordando agora de que levamos aos plenos de Ribeira a unhas mocións facendo uns regulamentos de participación cidadá, porque queremos que a xente se implique, que participe, porque a xente ten moitos problemas e cando un está no sofá, os problemas non se solucionan. Entonces, unha maneira, xa sei que está moi desnostada a política e tal, pois unha maneira é participar. Entonces, se é pola dereita, benvido sexa. Se é pola esquerda, pois tamén, porque son incorporacións de xente nova, e con novas ideas, e tamén fai falta. Ahora, no PP, eu creo que o Partido Popular de Ribeira ten, agora mesmo, problemas internos.
fin, o digo con todo respeto porque a mí non me gusta meterme en problemas internos de organizacións. Vostede sabe, como sei eu, que fai pouco o señor alcalde tuvo que retirar as delegacións ao concelleiro Vicente Mariño, as delegacións de Sanidade, a delegación de Servicios Sociais, era o tercer tenente alcalde, Renunciou. tuvo que renunciar, presentou a dimisión por problemas internos, e se quedou en fin, sigue no grupo de goberno, pero se quedou Solo con mercados. solo co mercado, que é unha cosa moi importante en Ribeira o mercado, pero como comprenderá, de ser unha das pezas claves do Concellería goberno. de Mercados. entendo Concellería de mercados, sí. Bueno, básicamente é o mercadillo. Nos entendemos. Sí, pois aí hai problemas, pero hai problemas por o plantexamento práctico dunha política que el non compartía. E isto é máis crise de goberno ou é castigo político ou reorganización do señor Rivas? Non, eu creo que reorganización non é. Eu creo que é enfrentamento porque a política que estaba levando a cabo... Castigo político a Vicente Mariño non... e premio a Mari Carmen Vizcaya? Bueno, eu non entraría en premios nin en tal. Eu o que creo é que o equipo de goberno estaba facendo un tipo de política que, baixo o meu punto de vista, era de favorecer aos meus amigos, incluso aos meus familiares, e o señor Vicente Mariño non estaba de acordo con eso. O señor Vicente Mariño pode ser un home de dereitas, moi de dereitas, pero é un home que ten uns principios, é un home moi legal, entonces non está disposto a pasar certas tropelías, vamos a chamarlle así. E por eso tuvo enfrentamentos co señor alcalde, o señor alcalde o cambiou. Esa é a miña versión, que eu coñezo e estou seguro que é así. En concreto é por unhas cousas urbanísticas e todo isto. Esa é a realidade. Despois, claro... Acabará en crise de goberno? Se non houbera elección sofista, seguramente sí. Pero creo que a crise xa houbo, porque era o tercer tenente alcalde. Levaba, en estes momentos, tal e como está a sociedade, cos problemas que ten a sociedade, o Departamento de Servicios Sociais, tal e como está a sanidade era un dos pilares fundamentais do equipo de goberno. Eso foi xa baixo. Claro. Xa houve crisis. Que pasa? Que, en fin, a disimularon moi ben. Manexaron a situación bastante ben, pero a crisis... Pero está dentro. A xente de Ribeira, xente do común, sabe que hai unha crisis aí. E decía vostede que isto non é un reforzamento, un premio para Mari Carmen Vizcaya, que é a concelleira que asume a carteira de Servicios Sociais, non? Non, eu creo que non é un premio. Mari Carmen Vizcaya levaba unha concellería que era tamén importante, que é a Concellería de Educación. Ela é unha muller que xa estuvo varias veces, xa unha muller tampouco é unha persona de 30 anos, verdad? Ou de 35, unha señora maior xa, claro, pois, home, digamos que ten tempo, está jubilada, non? E pode dedicarte, pero non é, políticamente non é un premio. É unha solución a un problema que se plantexou por desavenencias internas. Bueno. A primeiros de xullo se aprobaron os orzamentos deste ano, 2014, 22,3 millóns de euros, votos en contra BNG, PSOE e Independientes, é dicir, solo aprobados cos votos do PP. O BNG criticou estes orzamentos principalmente polos recortes en áreas que afectan ao benestar dos veciños e porque non apoian como deberán os sectores productivos que fomenten o emprego. Explíquese un pouco máis e faga unha reflexión máis profunda sobre isto. Pois mire, resumindo así de unha maneira un pouco rápida e sencilla, o grupo de goberno de Ribeira sabe que pode contar co grupo municipal do Bloque Nacionalista Galego para aqueles temas que son asuntos de cidade que nós estamos dispostos a colaborar e traballar e votamos afirmativamente eses proxectos. Nós estamos a favor, por exemplo, da depuradora. É unha demanda que levamos reclamado desde fai moitísimos anos, inda que presentamos unha alegación por os problemas dos vertidos do Xarás que van directamente ao Touro e salen directamente sin depurar. Pero sabe que o grupo de goberno aí nos vai encontrar para axudalo. O grupo de goberno sabe que non nos vai encontrar para facer o novo mercado, que tuvo moitísimos problemas esa obra
é que nós, a pesar dos moitísimos problemas e das modificacións que hubo que facer do proxecto, da mala xestión que se fixo da obra, da mala xestión na realización, fixemos de tripas corazón e votamos a favor porque consideramos que é un proxecto de cidade. O grupo de goberno sabe que nós estamos a favor da depuradora de Corrubedo. O grupo de goberno sabe que nós defendemos a lonxa de Ribeira, que a defendemos e que estamos dispostos a apoiala porque Ribeira é o primer porto europeo de pesca de baixura, esa lonxa que temos non dá os estándares sanitarios nin, que marca a Unión Europea, e sabe que aí estamos nós, podemos ter algunhas diferencias en algunhas cousas que se fixeron, pero basicamente nós pensamos que Ribeira precisa unha nova lonxa. E sabe que nós estamos tamén para axudar e para colaborar en todo o que sea a promoción dos sectores productivos da pesca, da hostelería, do pequeno comercio. Sabe que con eso conta con nós. Que é o que ocorre? Que cando se fan estas grandes obras, que son obras de millóns de euros, hai que ter en conta que nós traballamos para a xente. Esas obras son para a xente. A xente é que vai disfrutar desas obras e a que vai vivir esas obras. Entonces, nos parece incluso a veces cruel, un pouco cruel, por decirlo así, suave ou forte, depende como se interprete, que haxa millóns de euros para facer paseos, tal, e, sin embargo, non haxa 50.000 euros, 60.000 euros, 100.000 euros para un fondo social de emerxencia, porque hai xente en Ribeira que o está pasando realmente mal, que non haxa cartos para adecuar unhas vivendas para xente que ten problemas porque o están desahuciando. Tiña vostede en conta de que en Ribeira, na comarca do Barbanza, estou de Sacios, ten atendido máis de 100 e pico familias, verdad? Que haxa xente que ten que ir todos os días a Cáritas porque non hai un fondo de emerxencia que lles axude a solucionar os seus problemas de electricidade, de calefacción no inverno, de poder pagar o butano, de poder pagar un alquiler. Para iso non hai cartos. Cando estamos manexando uns orzamentos que están subindo de arriba dos 22 millóns de euros, escatimamos aí. Non temos un fondo social de emerxencia para atender as demandas da ciudadanía, porque o certo é que a ciudadanía de Ribeira está pasando moitas necesidades. Hai xente que está pasando moitas necesidades en Ribeira, pero moitas, porque en Ribeira nunca baixamos dos 2.200 desempregados, verdad? Que se di fácil, pero que en Ribeira hai máis de 2.000 mozos e mozas que tiveron que emigrar entre 25 e 35 anos. Son problemas gordísimos. Fixo algo os orzamentos de Ribeira, estes dos ou os tres últimos orzamentos de Ribeira, fixeron algún plan de emprego para a mocidade? Non. Algún plan de emprego para o resto dos desempregados de Ribeira? Non. A obra máis importante, unha das obras máis importantes que o BNG sempre defendeu, cando estaba Torres Colomer, cando estaba Ruiz, que é o polígono industrial, se fixo algo para promover algo de chan industrial. En Ribeira non hai chan industrial. Non se moveu un só papel. Teña vostede en conta que se vostede fora ahora un empresario e quixera montar unha conserveira en Ribeira ou calquer outra industria, vostede en Ribeira non tería en donde poñer a súa empresa. O Concello de Ribeira lle tería que dicir a vostede: mire vostede, se quere montar unha fábrica de conservas, aquí non pode ser que non hai terreo. Ten que ir vostede ao polígono de Rianxo, ao polígono de Boiro, pero en Ribeira non lle hai. Isso é terrible para unha cidade como Ribeira, que ten uns recursos impresionantes do mar, que pode ter unhas fábricas impresionantes de transformar os deses recursos do mar, e levamos así unha chea de anos. Ese é un tema de cidade, que o alcalde sabe que pode contar co BNG para facer ese polígono comarcal, que curiosamente a Xunta de Galiza, que acaba de sacar a súa programación de chan industrial hasta o ano 2024 para toda Galicia, na comarca de Barbanza só contempla un polígono, que é o polígono comarcal de Ribeira a Pobra. Pois levamos 8 anos que non vimos mover un papel ao Concello de Ribeira para levar a cabo ese polígono. E claro, cal é o principal problema que ten a xente de Ribeira? O desemprego. Fixo algo o Concello de Ribeira para solucionar ese problema? Desgraciadamente non. Bueno, é unha cuestión de tempo, señor Vázquez Cobas. Falaba vostede do mercado municipal.
prácticamente a estructura se dice que está prácticamente rematada, que se están colocando os espellos blancos por fora, os acristalamentos, non? Onde está o debate ahora mesmo? Na xestión do mercado? De unha empresa como é o que quere propoñer o alcalde ou de que propón o BNG? Cal é a postura aquí do BNG? En resumo que imos mal de tempo e me gustaría plantexarlle máis temas. Rápidamente, o grupo de goberno, hasta onde eu sei, os grupos do Concello non nos propuso ningún este tema de debate, ni nos preguntou, ni nos oye, que vos parece? Non nos dixo nada. Que pensa o BNG? Nós temos bastante confianza en que a propia xente do mercado, se elas están dispostas, pero claro, hai que falar con eles. Non somos nós os que estamos gobernando. Se estuviéramos gobernando, falaríamos con eles para ver como podíamos artellar unha maneira de que eles se implicaran na xestión do edificio, do mercado e todo isto. Esa é a nosa postura. Mais ben unha xerencia que unha empresa que faga toda a xestión. Sí. Por deixarlo claro, o BNG sempre estivemos dispostos a levarnos directamente os servicios, que o Concello leve os servicios, a darlles a xente da fora. E a policía local? Está arranxado o tema dos coches, do parque automobilístico, esa é unha situación casi... Esta é unha situación tercermundista. Realmente tercermundista. Como se poden estropear os coches da policía local de tal xeito que se queden inservibles? Porque isto non é unha cosa que... Pero non hai talleres ou... Sí, claro, é que ese é o problema. Unha falta de previsión total e absoluta. Unha falta de previsión total e absoluta. Acabamos de aprobar os orzamentos, non se contempla nada para a policía local, en fin, que se podía ir renovando a flota de coches pouco a pouco, non se contempla nada, e de repente, de uns meses, non merece a pena arreglar os coches porque están moi deteriorados. Oiga, por favor, se estaban moi deteriorados, vostede ten que ir programando para ir pouco a pouco repoñendo os coches e non deixando... Eso non ocorre mañán, non? Claro, isto non é unha cousa que de repente se estropearon todos e xa quedaron totalmente inútiles, Pero claro, hai que ter en conta que a Policía Local de Ribeira estuvo traballando en época que chovía sin autos, sin coches, con bicicletas, frío, claro... Sí, pero a calidad do servicio e a rapidez do servicio cambia moito. Non é igual ter que ir a Currubedo e volver en bicicleta que en coche. Exactamente. O sea que é unha falta total de previsión moi mal. Se eu fora un profesor lle podría un 0 ao equipo de goberno. Unha falta total de previsión en este tema, claro. E a ver como se sale desta situación, non? A ver, home, supoño que xa... Porque íbamos para... Imos para o inverno, estamos no inverno. Claro, é que isto non pode ser. Ademais, vostede sabe que existe realmente un problema últimamente que, en fin, os medios de comunicación o teñen reflexado, un problema de seguridade en Ribeira, en fin, diferentes problemas de seguridade que non quero alarmar a nadie ni tal, pero, claro, hai que poñer os medios, hai que poñer os medios. Por eso, cando falamos das obras, claro, a ver, as obras están ben, verdad? Pero non querramos pasar a historia como Ramsés el Constructor. Quero dicir que fagamos que a xente no seu día a día, na súa vida, viva con certa comodidade, con certa... Por si acaso quedan dúbidas, tratou ou quedou, ou na súa expresión, ou mellor quedan dúdas e quero que matice, algunha relación ou vínculo a vostede aos roubos ou a inseguridade ciudadana ou estas incidencias que hubo por falta de dotacións da policía local? É un pouco difícil de dicir exactamente se produxo isto porque non había tal. Pero o que é certo é que se a policía local non ten coches para patrullar, é máis posible que ocorren estas cousas. Se a policía local non pode ir a Currubedo, non pode ir a Palmeira, ou se antes iba 3 veces, só pode ir unha, porque teñen que andarse facendo relevos no coche, pois claro, iso facilita que se cometan máis. Non quero dicir que sea unha cosa, unha relación directa, pero vamos, que claro, é dar facilidades, verdad? Bueno, dentro desta axuda da promoción do emprego, como está o acondicionamento do antigo matadoiro para o viveiro de empresas, ou que será destinado ao viveiro de empresas? Ese proxecto como está e en que fase e de que xeito pode axudar a este tipo de cousas de fomento do emprego? Estamos un pouco na incertidumbre, as cousas como son. Hasta fai uns meses dicían que iba a ser no edificio do ISM onde está o AP.
Viñeron ali, dixeron que iba a ser ali, que se iba a facer ali o viveiro de empresas. Ahora fai un mes e medio dixeron que iba a ser no Matadero. O Matadero está como estaba. Bueno, dicen que se van a condicionar ali, os cartos estaban nos orzamentos, é unha das cousas que valoramos positivamente, que se fixera eso, como valoramos positivamente o do Obradoiro de Emprego, que é o que pasa, que é o que lle dicía antes, cando esas persoas teñen a idea, teñen a empresa, se queren poñer unha empresa, onde poden poñer? Hai algunha, no polígono, o comarcal, no proxecto, que xa estaba feito, había unhas naves modulares para emprendedores, todo eso non hai. Vanlle facer ali unha oficina, non? Terá unha oficina onde podan, en fin, pero non hai un espacio físico, un chan industrial, onde eles poidan asentar a súa empresa, non hai unhas naves modulares que se podían, pues, eran alquiladas ou moverse precio, ou cedidas por un plazo de 10 anos, mentre a empresa non se puña a funcionar. Debía de ir unha cousa parella a outra, verdad? E, sin embargo, vaise facer eso con 10 ou 12 oficinas e non hai chan industrial ningún, nin naves onde se poidan materializar eses proxectos. Dous servicios máis, e porque estamos fora de tempo. Servicio de Basuras, 12 anos se acaba de firmar ese convenio. De que xeito se ve reforzado este servicio e ademais sirve para esas 41 traballadores que se poidan, digamos, que manter no cargo, e tamén o do aforro o aforro económico no novo contrato eléctrico, que se fala de casi 700.000 euros, pero claro, cantos anos, en que condicións e a que empresa? Pois tamén, 12 anos cada cousa. Tanto o da luz, a iluminación exterior, como de a recollida do lixo e limpeza. Bueno, con respecto ao recollida de lixo, efectivamente, nós tiñemos unha preocupación polos traballadores, non? Ahora van ser subrogados os 40 e tantos traballadores, nos parece ben. Puxemos o reparo de que nós hubiéramos posto cláusulas sociais no pliego, verdad? Que non se puxeron, porque efectivamente están subrogados e vanse a coller ao convenio provincial. Pero claro, a reforma electoral permite que, a reforma laboral permite que unha empresa se desligue do convenio e faga outro. Eso non está contemplado. Non foi estipulado nas cláusulas? Non. Pode haber problemas. É unha ventana. É unha ventana que queda aberta, por eso nós lle puxemos reparos. De todas maneiras, se dixe que nós temos tamén o reparo de que non estamos moi conformes co sistema de Sogama, que consideramos un sistema fracasado, que vostede sabe que era para os concellos é unha carga pesada a suba que tuvo agora, apenas se recicla nada, o 8%. Nós estamos máis de acordo con proxectos como de Serra do Barbanza, no que se recicla perto do 40 e tantos %. Imos mal de tempo. O da luz, o alumbrado, perdón. Bueno, pois o alumbrado, acaban de abrir os sobres, hai tres empresas dispostas, é todo o que sabemos. E 12 anos para unha... 12 anos para que o colla, ten que facer un cambio moi importante en todo o que é a iluminación exterior de Ribeira, vai pasar todo a LED, van cambiar os equipos, e a nosa esperanza íntima como BNG é que, cando eso remate, pode o Concello levar directamente o servizo. Que agora non o podría facer porque as leis a nivel de Estado non o permiten, porque habría que invertir 4 ou 5 millóns de euros, o Concello non os ten, e ademais sabe que hai isto do equilibrio financiero e todo eso, tampouco podríamos, porque non o permite o señor Montoro, pero vamos, que non descartamos que cando remate ese plazo de 12 anos e todo este pasado a LED, sexa o Concello que poida levar directamente esa xestión. Bueno, señor Vázquez Cobas, temos que rematar, pero ten vostede un minuto ou menos para dicir o que vostede queira o que eu non lle haya preguntado neste pase por esta edición de Pleno Aberto. Pois mire, estamos nun momento en que a xente denosta moita política, verdad? Políticos, todo igual. Eu o que quero dicir basicamente é a xente que participen, que se impliquen, que traballen para que o seu concello sea ben xestionado, que participen na política, porque a única maneira que hai de participar no benestar de todos os cidadanos é participando na política, ben sexa por medio dos partidos políticos, asociacións, plataformas, pero que quedarse na casa, no sofá, criticando que todo está mal, non é a solución. Xa sei que dirán, este político, que tal? Non, dá igual, non fai falta estar en unha asociación política.
para participar. É que un dos nosos empeños principais é que a xente se implique na realización da xestión do seu municipio. Moitísimas gracias por estar aquí connosco, por compartir esta edición de Pleno Aberto, hasta unha primeira ocasión. E agradezo a Teles Salnés que nos chame, porque gracias a xente como vostedes e como vosa televisión podemos nos manifestar as nosas opinións. Moitas gracias. Para iso facemos en beneficio de toda a audiencia e concretamente e directísimamente os veciños de Ribeira. Isto foi o que nos deu de sí, cas opinións de Xosé Antonio Vázquez Cobas, como voceiro do BNG no Concello de Ribeira. Estivemos con Xosé Antonio Vales, director de Recursos Humanos de Grupo Lantero, e con Xurxo Abuín, o presidente da Asociación de Veciños de Osouto en Rubiáns e presidente da Comunidade de Montes de Veciños tamén de Rubiáns. A semana que ven, máis e millor, se é posible. Moitas gracias e saúdos. Programa ofrecido por Grupo Quinta, Electrodomésticos Marcala, Serga, Abelas Ailas, Construcciones Aval, Estación de Servicio Carlou e Grupo J. Rey Asesores. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quinta. Todos los electrodomésticos que necesitas están en Barcala Tien 21, en Boiro. Ampla selección en electrónica. Enche o teu fogar de deseño e funcionalidade coa gama de cociñas Santos. Barcala Tien 21, cociñas e electrodomésticos para gozar do teu fogar. Distribuidor oficial Miele. Encima de Vila, Boiro. Calquera ocasión é boa para gozar dos licores Abelas Ailas. Licores, cremas de licor e aguardente para tomar só ou en compaña ou para un agasallo original. Dende os máis tradicionais ata os novos crema de licor de fresa, mojito ou arroz con leite. Consulta o teu distribuidor máis cercano no teléfono 981 82 05 95. Déixate envolver polos exquisitos sabores de licores Abelas Ailas. Produtos galegos. Magnífica oportunidade de inversión na zona millor comunicada e con grande expansión no Mosteiro. Aproveita esta oportunidade única. Concerta visita ou reserva no 986 71 52 36. Promove San Aero, coa garantía de Construcciones Aval S.A. Mosteiro, Meis. En Garlou, en Boiro, modernizamos as nosas instalacións e engadimos un novo servizo para os nosos clientes, Gas GLP, o combustible máis económico e ecolóxico. Adaptamos o teu coche de gasolina GLP no noso taller. Consúltanos. Ademais, próximamente Gasóleo B, aditivo AdBlue a granel para camións e todos os servizos de taller de sempre. Estación de servizo Garlou. Todo pro cuidado do teu vehículo nun só lugar. Cima de Vila, Boiro. Valoras ben o teu tempo, o teu traballo, a túa familia, a túa saúde, o teu benestar. Necesito axuda especializada. Quero profesionais serios e de confianza. Para todo, Grupo J. Rey Asesores. De confianza.